Este novo reglamento xera moita controversia entre os propios armadores, quenes non están conformes con esta medida e chaman as administracións competentes a que solucionen esta problemática. As exixencias desta normativa con novos rexistros e notificacións de capturas está a xerar preocupación xa non só entre os dirixentes, senón tamén nos mariñeiros. A principal queixa, o tempo de espera obrigatorio para entrar a porto, que algúns pescadores consideran injustificado e perigoso. Isto é tremendo. Isto nos vai a perjudicar a todos, é que non sei como vamos a facer, porque resulta que nós salimos daqui da ría e ao chegar aí á altura do Son, que desde aquí a ali hai 2 millas, e xa estamos por fora de aguas, podemos largar en 20 minutos estamos en terra. O sea, que facemos? Esperamos ao coller o peixe, esperamos 2 horas ou 2 horas e media co peixe. Se chega a haber temporal, moito mal tempo, moito balance, ainda que non noava, co peixe a bordo, a xente ali esperando, o barco a caer a babor e a estribor, unha balancera que nin Dios, que non se aguanta nin a xente, de pé. Que esperamos todos no comedor? Esperamos a que pasen as horas. A normativa obriga a notificar a chegada aos portos con horas de antelación, pero en augas galegas, onde moitos barcos están a apenas 30 minutos de terra, isto pode ser inviable. A situación faise máis difícil cando as condicións meteorolóxicas complican a operación. Se non hai solución, avisan, o peixe pode deteriorarse e as perdas económicas serían enormes. Os armadores galegos critican que a norma non ten en conta as particularidades do seu traballo diario. A pesar de estar a só unhas millas de distancia, a obrigación de anunciar a chegada ao porto con tanta antelación é un impedimento para o funcionamento normal das embarcacións. Nos esperar para que nos veñan a controlar cando veñan. Teñen que estar en terra, pescamos o peixe, vimos para a terra, botamos o peixe, botámoslo en condicións. Outra que ter o peixe a bordo deteriosas moitísimo, co balance do peixe, co hielo que ten no peixe, con todo canto hai, temos que chegar para o mercado no seu momento. Isto trae moitísimos problemas, pero como non foron capaces de solucionalo cando fixeron todo isto, que estuveron facendo todo isto, estas medidas, tomando medidas para este ano? Non o acabo de entender que nos representa, non o acabo de entender, tanto por unha parte como pola outra, non o acabo de entender. As concentracións que se levaron a cabo nestes días son un reflexo do crecente malestar entre os pescadores. A súa principal demanda, que as autoridades comprendan que o traballo no mar non é compatible coas novas obrigas administrativas. O que está en xogo non é só a viabilidade económica do sector, senón tamén a seguridade dos mariñeiros. É culpa de Madrid, non é culpa de máis nadie, pero tamén a Xunta ten que poñer máis do deles. Os nosos representantes teñen que facer máis forza. Nós se tuviéramos que poñernos aquí, sin facer manifestación, nin queimar nada, nós non somos para iso. Unhas concentracións nos nosos portos, dicir que eso non é normal, nin se pode facer. Nin se pode facer. Eu que dixo é que teñen que, desde Madrid, arranchalo cos comunitarios, e resulta que eles son os que teñen que estar esperando polos barcos en terra. A loita do sector pesqueiro galego non é só contra unha normativa, senón contra o que consideran unha descoñecida realidade do seu día a día no mar. A protesta segue medrando e a presión por atopar solucións inmediatas é cada vez maior. Se a normativa non se adapta, o sector teme que a situación empeore e que as perdas sexan irreparables. A ver o que fan, pero que o solucionen, que manden aos comunitarios, os da Xunta xa están aquí, que xa viven aquí, que son gallegos, e os comunitarios que son de varios países, que me parece moi ben, para que vexan todo isto, que estén esperándonos no muelle, que é a cousa máis razonable, para todos os mariñeiros, porque nós estamos moi cansados de estar no mar 15 ou 20 horas, estamos moi cansados e queremos chegar a terra e terminar rápido para ir deitarse a dormir e descansar, que nos fai falta.
Mentres a flota galega se prepara para posibles novas protestas, os armadores exixen cambios que permitan seguir traballando sen poñer en risco o seu futuro. A Xunta e o Goberno Central teñen agora a palabra.